Foi ali, sentado nunha cadeira suntuosa, pisando unha alfombra de luxo, rodeado dunha orxía de cables, focos e micrófonos, onde, por primeira vez, sentiu aquela angustia, aquela sensación de estar perdendo o control do seu negocio. Sentiu que derrubara sen decatarse a barreira que separaba o seu pequeno entretemento dunha empresa de verdade. Vertixe, quizáis. Pánico, ao mellor. As cousas estábanse poñendo máis serias do que el proxectara. Comezou porque lle viña de familia. O seu pai tiña un taller mecánico no centro e del colliu a afición de montar e desmontar cousas. Non lle chamaban a atención os coches como tal, gustábanlle as máquinas. Despois podemos facer algunha foto no exterior, suxeriu a xornalista despregando certo encanto desaforado. Perfecto, respondiu Inma detrás da barricada de persoal técnico. A xornalista ignorou a voz que berraba espantando a César do Ichó no que trataba que caese desde que decidira nomealo o solteiro máis desexado do país e o conseguira. E seguiu falando das excelencias do seu dopazo señorial. Pensaba que para relaxar o ambiente, para conseguir un clima favorable. Pero a César non lle gustou a maneira de ignorar a Inma. Non só porque naquel momento fose a única persoa na que podía confiar, senón porque entendía que o respecto debía guiar todas as relacións, sobre todo as profesionais. Estivo toda a entrevista defensiva. Inma, ao lonxe, facíalle acenos para que se relaxase, enrugaba o nariz para indicarlle que fose máis xentil. Pero el non o podía evitar. Por moito que a xornalista tratou de reconducir e suavizar as respostas irónicas de César, a rixidez dos seus esquemas morais, a súa seriedade, non puido facer nada. Resultou ser un dictador tiránico e egocéntrico que non toleraba nin o máis mínimo erro. Inma agachaba a cabeza detrás da axenda cada vez que unha ocorrencia malvada saía da boca de César. Vía un desastre inminente, unha caída nas cotizacións, un descenso das compras, unha catástrofe total. Porén, foi todo o contrario. A empresa disparouse, as chamadas dos medios non paraban, os convites para as festas máis exclusivas sucedíanse, e o nome de César conseguiu o seu propio sitio no mundo. Nunca, de aí en diante, houbo un retraso nos pedidos, nunca un alto directivo se atreviu a facerse esperar. Chovían os clientes. Foi o despegue definitivo. O alcalde remexía a culler nunha cuncabaleira. César miraba-o desde o cristal, valorando de novo o gran paso que ia dar. Ao seu redor varios concelleiros, os seus socios e o fotógrafo. A Inma pareceralle oportuno ter unha instantánea de reunión para a web, se chegado o momento, decidían facer pública aquela decisión. Non lle levou moito. Ao entrar César, o persoal recolliu as cuncas de café, limpou a mesa e baixou as persianas para que non houbese reflexos. Varios disparos e desapareciu sen facer ruído. César miraba a carpeta que lle preparara o seu equipo. Miraba os seus socios, aqueles que casi nin sabían que se facía na empresa. Non os tiñan moita estima, e se non fose pola falta de liquidez, nin os querería diante. Convocáraos polo do respecto, non polo aprecio. Poñían os cartos, merecían saber. A ver, César, a que ven tanto misterio? Preguntou o alcalde intentando facerse o gracioso. César pechou a carpeta, mirou no enfite ca paciencia ca que había que tratar con Braulio. E comezou ca explicación. Arrepentiuse en canto viu a avaricia na mirada dos socios. Os do concello non erguían a vista do papel branco que deixara o persoal que preparara a sala. Braulio escoitaba sen moito interese. Incrible, dixo un dos socios. Sí, incrible, aínda que me gustaría ter unha copia do informe e saber por que non se nos informou antes. En privado, quero dicir, dixo outro. Estimado compañeiro, arrancou o alcalde, nós somos parte da empresa, como a quen di. César escoitaba os comentarios pensando en que nunca debera abrir a boca, sacar aquel informe do departamento de I+D, nin relacionarse con aquela xente. Dubido bastante que o estimado concello arrisque neste proxecto nin a metade ca nós, así que merecemos certa consideración, respondiu o executivo. Creo, estimado compañeiro, que estás pasando por alto que aquí o amigo César deixou ben claro que o xacemento está nos terreos da fábrica.
Non vos terei que lembrar que os terreos da fábrica son terreos do concello, digo eu, aclarou Braulio. O que hai que aguantar. Poñemos os cartos, sacamos os do concello da miseria, dámoslle de comer os 4 mortos de fame que aínda non emigraron e aínda lles temos que dar as gracias, dixo outro dos socios, facendo un xesto de desprecio cara ao alcalde.